Moi bons días a todas e a todos. Imos a comenzar a rolda de prensa dando conta dos acordos da xunta en realidad, de dúas xuntas de goberno, da celebrada o venres ás 2 da tarde e da celebrada esta mañán ás 10 da mañán. Con relación ás das 10 da mañán de hoxe, cigais as noticias máis, os datos máis significativos son que houve que declarar desertos 2 concursos para a redacción dos proxectos básicos e de execución de sendas actuacións e para a posterior dirección das obras. Un é para o Centro Integral para a Inclusión Social e outro é para a recuperación do Campus Sur. Non se presentou ningún equipo de arquitectos, polo tanto, imos a facer unha nova convocatoria. Falamos co Colexio de Arquitectos para que o difunda entre os seus socios, porque son dos proxectos interesantes, un con un presuposto de algo máis de 80.000 euros e outro de 50.000, por tanto non son proxectos moi pequenos. E, bueno, pues, esperemos que nesta segunda convocatoria teñamos máis éxito. Tamén quedou deserto a convocatoria do Servicio de Lacería para a recollida de animais abandonados. Bueno, intentaremos revisar un pouco ese prego e convocaremos un novo concurso. Se aprobou tamén un convenio co Colexio de Abogados para que actúe como entidade colaboradora para a tramitación de temas no ámbito fiscal no Concello de Santiago. Acordouse aprobar a aprobación inicial dun expediente de crédito extraordinario por 36.000 euros para a reforma da conexión eléctrica do Centro Xove de Creación Cultural da Almáciga. Básicamente o problema é que este centro está conectado coas mesmas instalacións do Pío do Colexio Santiago Apóstolo e é para separar as dúas conexións. Non é que haya unha diferencia enorme, porque o Concello que paga a luz tanto do Santiago Apóstolo como do centro, pero por lógica parece razonable que estén separadas as dúas conexións de luz. Tamén se suplementa un crédito para a adquisición de 2 motocicletas para a Policía Local. Con relación a Xunta de Goberno Extraordinario do venres ás 2, por un lado se concedeu licencia para a demolición da estación de autobuses de Santiago de Compostela, se lle concede licencia á Xunta. Tamén se aprobou a concesión de bolsas de comedor, adquisición de material escolar e realización de actividades extraescolares por un importe de 651.000 euros. Os datos os dará Mila Castro nunha xunta de goberno, nunha roda de prensa que terá mañán. Deles 524.000 eran para comedor, 101.000 para actividades e 8.460 para material. Tamén se conceden as subvencións para o fomento de actividades e programas a favor da igualdade efectiva entre mulleres e homes. E tamén se adxudicou a segunda fase do contrato a Pajuela Campo da Festa de Marrozos por un importe de 206.628 euros. Tamén se tramitou unha aprobación inicial dunha modificación de crédito para o suministro de vehículos eléctricos destinados fundamentalmente á Policía Local. Bueno, estes son os temas que se deron en ambas as xuntas de goberno. Non sei se hai algunha pregunta sobre algún destes temas. Sí. ¿Por que se quedaron desertas os concursos para o Centro Integral del Campus Sur? Non o sabemos. En principio son concursos moi interesantes. 86.000 euros de dotación un, 50 e pico mil outro, para un contrato que é a redacción dun proxecto técnico e a dirección de obra. Non o sabemos se é que non se enteraron, se que hai
moito traballo, non sabemos exactamente porque non temos unha causa concreta, por eso se falou co decano do Colexio de Arquitectos para que isto se difunda entre todos os integrantes do colectivo e espero que en esta segunda convocatoria se poida cubrir. Por exemplo, o que vai ligado ao Campus Sur, que se preveía? Son as obras de mellora no Campus Sur. En xeral, non estaba completado? Bueno, si están definidas dentro do proxecto. Vamos a ver, se retrasan, entendo. Claro. Obviamente, sí. E que son, terceras? Pois non sei, non figura especificamente aquí. Son as obras de mellora do viario e de acondicionamento do Campus Sur. Cando se prevé que saian os novos... Pois se prevé que se convoque un novo concurso a semana que ven. Eu espero que os que ven poidamos sacar a convocatoria novamente. Este luz se declarou deserta e espero que os poidamos convocalos. Algúna pregunta máis? E co tema dos animais abandonados, se quedou tamén deserto, se paga por factura mensual. De feito, se aprobou o pago de 6.000 euros correspondente aos gastos do mes pasado. É dicir, mentras non teñamos un concurso para anual ou bianual, mentras tanto temos que ir pagando por os gastos efectivamente producidos cada mes. Son destas facturas que non están amparadas por un contrato, pero non están amparadas por un contrato porque estamos intentando facer ese contrato, pero de momento non foi posible. Pero, bueno, quero dicir, o servicio presta, igual. O servicio se presta, é dicir, hai dous temas, un é que o servicio se preste e outro é se desde o punto de vista administrativo está correctamente formalizada a prestación deste servicio. Entón, o servicio se presta, o servicio está garantido, pero a formalización ten que ser a través dun contrato que é o que acaba de quedar deserto e que temos que repetir outra vez. Por lo tanto, mentras ese tema non se resolva, pois seguiremos prestando desta forma, ainda que non sea desde o punto de vista administrativo e desde o punto de vista formal a fórmula máis correcta. Pero o que en ningún caso se interrompe en Santiago é a prestación de servicios, é dicir, problemas deste tipo temos no transporte, tiñamos hasta aí ben pouco tamén na limpeza, temos en múltiples servicios que se van regularizando, pero mentras non se regularizan, pois se siguen prestando. Porque non se pode interrumpir a súa prestación. E quen o presta? Dicir, o Concello... Pois mira, se chama, non é a través dunha empresa que se chama Ethical Service, me parece. Rosa, o Campus Sur é un proxecto de luz. Corre risco a financiación con... Non corre ningún risco. E no caso da lacería, por que se entende que quedou deserto? Pois hai dúas razóns. Ou porque a dotación económica é insuficiente ou porque as exigencias que se presentan son excesivas. Por lo tanto, vamos a revisar eses dous aspectos e veremos se o nivel de exigencia se pode axustar e se non, pois teremos que valorar ou axustar o presuposto, que obviamente. O Campus Sur que vai cos Sedusi, hai un prazo? Non, é o que preguntaba antes Rosa. Si hai plazos, pero esos plazos non se agotaron. Por lo tanto, tamén o centro de inclusión vai dentro de EDUSI, son os dous proxectos de EDUSI. Eu queria preguntarle por se o Concello ten constancia de por que se produciron unha serie de identificacións á entrada onde do Estadio de San Lázaro pola porta de preferencia de afeccionados do Compostela por parte da Policía Nacional. Non teño datos dese tema e estuve vendo as partes policiales e non figura ninguna referencia a ninguna intervención ali, ni nos da nacional ni nos da local. Desde logo non hai ninguna denuncia presentada, porque se houbera denuncias constarían as diligencias e non vin diligencias de
ese tema. Pois, hombre, o informas posteriormente, porque ahora mismo de memoria non o sei. Outra pregunta é sobre o tema do hórreo, porque parece, a ver, que non se sabe moi ben se as obras están paradas ou están en marcha. Hoxe pola mañá os veciños denunciaban que estaban paradas. Vamos a ver. O día dixo que creía que non, que estaban... Entón, están paradas ou non están paradas? No, dixen que estábamos en un proceso de revisión e de reaxuste de algúns temas do proxecto. En conexión con Adif para axustar o proxecto do hórreo co proxecto de Adif. Adif tamén está revisando unha parte do seu proxecto e, por exemplo, a idea que había era deixar unha plaza aberta, pois non vai quedar aberta, vai ser unha plaza continua. En principio se está traballando con esa hipótesis e logo se está estudiando outro tema que é na obra que foi no seu día executada polo Ministerio de Fomento. Efectivamente hai descoincidencias entre o proxecto técnico e a obra efectivamente executada. Entón, bueno, pois eso está levando a facer certos reaxustes no proxecto que executou, que redactou o Concello, que partía do proxecto recibido de Fomento, que, por lo tanto, se está comprobando efectivamente cal é a traza e cal é a situación específica de cada un desos servicios para evitar que se poidan producir novos accidentes e para reexustar o proxecto que executou o Concello a realidade, que non é exactamente a que figuraba no proxecto de Fomento. Bueno, esos son procesos de reaxuste que nos calculamos que poderán estar concluídos no plazo de 2-3 días e, por lo tanto, a partir de aí se reanudará a obra xa con, digamos, adaptada a esas novas realidades, non? Entón está parada ahora mismo? Sí, ahora mismo a obra está parada, sí. A que se refire con plaza continua, onde de plaza aberta? Mira, voulle facer un dibuixo porque senón non nos vamos a entender. Isto é moi malo, porque eu son moi malo dibuixando. Pero isto que é malo, isto sería a pasarela, por aquí habría unha plaza, unha entrada, ao frente da estación, e no medio quedaría un oco, un espacio baleiro. Bueno, agora o que se está plantexando é que este oco se cubra tamén. Bueno, porque a plaza quedaría mellor e sería unha plaza máis amplia se ese oco se cubre, que se ese oco queda aire. Se se queda aire, pois quere decir que podemos ver o que hai abaixo, bien, pero non podemos andar por arriba, salvo que poidamos camiñar polo aire. En cambio, se se cubre, pois isto nos permitiría facer incluso unha zona de bancos e xardineiras na entrada, de tal maneira que resulte máis cómodo. Por lo tanto, se están facendo algúns reaxustes que esperamos que en 2-3 días poidan ter plena continuidade as obras. Bueno, isto estás estudando, non? Xa non vais, ou está pensado xa que vai ser unha praza continua? Eso esperamos, pero eu non o podo dar por pechado a día de hoxe. Pero é unha das cousas que están postas sobre a mesa e que esperemos que poida ser así. Desde logo, creo que melloraría a imaxe de plaza e tamén melloraría ou facilitaría a accesibilidade da propia estación de tren. Pois non o sei, porque non se presentou ninguén, esencialmente. É dicir, a característica común tanto da obra do campus como do centro de inclusión é que non se presentou ningún equipo de arquitectos para facer o proxecto e para dirixir a obra. Por tanto, non presentarse ninguén, queda deserto. Aí non parece que sea un problema de dotación económica, porque son porcentaxes
sobre o importe total da obra, por lo tanto, eso, en principio, está correctamente ben. Pois desconocemos a razón pola que non se presentou ninguén. Esperemos que nesta segunda convocatoria si se presenten. Temos algún dato sobre como está funcionando o túnel do Hórreo? Un pouco, xa levamos algúns días... Nos, o que temos é que está funcionando con normalidade, con máis densidade de tráfico da normal. Obviamente, ao reducirse a presión de tráfico no Hórreo por arriba, xa sabíamos, e esa era a idea, que iba a incrementarse a presión do tráfico por abaixo. Sin embargo, non hai ningún dato alarmante nin preocupante. Tamén en Clara Campoamor parece que hai un certo incremento de tráfico, pero tampouco se está producindo grandes cambios. Cecais, donde temos un poquinho máis de incidencia en este momento, é na rúa de Rosalía de Castro, en a Plaza de Galicia, e tamén posiblemente na rúa República Argentina. Non é que sean máis coches os que van por aí, pero sí se nota máis incidencia. No túnel do Hórreo non notamos ningún cambio cualitativo. Xa sabíamos que o túnel tiña capacidade para absorber en torno a 20.000 vehículos máis cada día, e desde logo o incremento non se acerca a esas cifras. Non teño ainda o dato exacto, non sei se o temos xa porque estaban medindo, pero non parece estar longe desas cifras. Por lo tanto, desde ese punto de vista está funcionando perfectamente ben. Alguna pregunta máis? Sí, comezou a demolición xa da estación, sabe? Pois non o sei. En todo caso, a licencia está otorgada o venres ás 2, e eu dou por sentado que empezará ao longo desta semana. Probablemente antes de empezar físicamente a demolición, terán aínda que retirar diferente material que quedou aí. O Concello retirou o material que era municipal, pero queda aí material que pode ser útil e que debe ser retirado antes de ser demolida. Falo, por exemplo, de bancos. Hai un tema que eu non sei que terá previsto facer a comunidade autónoma, pero que sería unha mágoa, que a zona de lavado e de suministro de gasolina e gasoil para vehículos, pero sobre todo o túnel de lavado, está prácticamente novo. Me parecería que deberá aproveitarse para, de alguna maneira, incluso non sei se é preciso tiralo en este momento, porque está en perfectas condicións de uso. É un túnel que ten unha vida útil de 20 anos e leva 4 ou 5. Por lo tanto, espero que non o tiren, que se aproveite de alguna maneira. De feito, estuvemos discutindo coa Xunta se ese túnel era do Concello ou era da Xunta. Bueno, en realidad o túnel era da estación de autobuses, e ao tomar a Xunta posesión da estación de autobuses pode entenderse que a titularidade pasa a eles. Nese tempo de que teñan razón, o que non sei é se a Xunta ten algunha utilidade prevista para ese túnel de lavado, que, repito, ten 4 ou 5 anos e unha vida útil de 20. Algo máis? Pois xa está. Como sempre, encantado de estar con vostedes, e para calquera outra aclaración, pois aí estamos. En todo caso, tens que colocar aí, hai que informar a Rosa de cando remata o plazo de execución da EDUSI. Vale?